Hola. Bueno, despois de unha temporadiña que non deixei ningún vídeo persoal aquí neste no meu canal de YouTube, pois voulles facer hoxe un pequeniño moi breve, moi sencillo. E bueno, vouno facer en galego, na miña lingua nai, porque vou falar de algo moi galego, que son os grelos, os nabos. Os grelos de momento non os hai. En algún momento, pois, chegará o momento que haxa grelos. Espero facerlles un pequeno vídeo tamén sobre os grelos. Este é un naval. Que aquí na zona onde está, se adoitan a sementar na última semana de agosto e primeira de setembro. Si se sementan antes ou se sementan despois desas datas, nunca houbo bons nabos. Acostumbras a decir por aquí que, bueno, o nabo debe ir alrededor despois do San Bertolameu, e polo 24 de agosto, que non pase do día 8 de setembro. Entón, agora, como vedes, os nabos veulles moi bon tempo. Hoxe fai un día que fai moito frío. De feito, a ver se dou acabado o vídeo, porque ven ali un nubarrón. Están moi viciosiños, veulles moi bon tempo, a auga. É unha planta, que non leva, que prácticamente é ecolóxica, porque o único que leva é esterco da corte. Non se lle bota prácticamente ningún abono químico. Entón agora o que se fan é coller as nabizas. A nabiza é isto é o que son as nabizas. Teñen que estar as follas tenriñas, pártense. Por exemplo, esta nabiza non se levaría para comer, deixas aí para que vaya crecendo o nabo, vai medrando, porque está manchada, está máis dura, non está tierna. Hai que buscalas así polo medio, deixarlles o centro, que é onde vai despois medrar, onde vai salir o grelo. Isto vai medrar para arriba, e antes de botar a flor é onde vai salir o grelo. Aquí non se deben coller. Aquí hai algunha collida, pero non se debería haber collido. É dicir, inténtase buscar unhas que esteñan bastante tiernas, como por exemplo esta, así por aquí, partes por exemplo por aquí, a ver se son capaz de fazer isto. É o que son as nabizas. Quítanse unhas folliñas, as máis tiernas, que se vai encontrando, non estas grandes, que están máis duras, estas para os porcos, para as vacas. Por exemplo, esta que está máis no medio, sin ir ali ao medio, non coller aquelas do centro, colles, por exemplo, esta unha terniña por aquí, sigo o nabo medrando, e levamos, unhas, como se chama, nabizas para o caldo, que esteñan con buratos, comidas así. Iso quere dicir que non están sulfatadas. Pois cómenas pulgóns, cómenas os caracois, e calquer animal que come verdura. Por iso están perforadas as follas e non están sulfatadas, non levan ningún tipo de tratamento. Aquí, como podedes apreciar, algún bichiño que hai que as come, pero non se sulfatan. Eu non sei agora mismo, penso fixamente que os nabos probablemente seña o cultivo que se bota en Galicia máis ecolóxico. E nada, no outro día lles falarei cando chega o momento de caxa grelos, como se apañan os grelos. Que, bueno, hai moitísima xente que si o sabe, pero, bueno, é moi fácil que algunha xente que mire este vídeo non sepa o que son os grelos, ou como se apañan, ou de onde saen. Espero que lles guste, e ata a próxima.